Ola a todas e a todos novamente. Quería comentar hoxe dúas cousas. Xa que há tempo que non subía ningún vídeo, non teño moita cousa así interesante para comentar. O meu proxecto de construir o computador ficou parado porque a placa principal chegou con defeito e non detectaba un dos slots de memoria. Por tanto, tive de devolvela. Demorou imenso e agora chegou a outra e estou a ter problemas novamente. Agora xa detecta as dúas memorias, mas non estou a ser capaz de instalar o Windows. Non sei por qué, detecta a PEN, mas non está a funcionar certiño o asunto. En fin, vou ter de falar con a loxa para ver se conseguen que isto funcione, se non terei de devolverlo outra vez. Pronto, dúas cousas a comentar. Dun lado, quería comentar a questón dos exames do Selga. Fiquei impresionado porque estiven por lá e había persoas, en fin, as questões sociolingüísticas deste país son, non sei, especiais e especialmente ridículas. Estaba eu na entrada do lugar, acompañando a Talía, que ia facer o exame do Selga 4, e que ia con moito medo de non conseguir pasar a proba e todo máis. E eu falando, dicéndolle, olla, sabes máis galego do que os que van lá a examinar, aínda que sexan profesores de galego, porque tú xa falas galego tropical e algo normalizado no Brasil, cousa que aquí o que é unha lingua de uso normal non existe, e até os profesores a metade do que falan é castellano. Entón, sexa como for, ela vai falar mellor do que eles, non ten dúbida. Iso vai ter de cuidar un pouco a questón da colocación dos pronomes e rever a questón do léxico, porque, en fin, há palabras no Brasil que non se utilizan nen aquí nen en Portugal, nen en ningún lugar, non é? Entón, temos de ver de utilizar palabras do lugar ou que sexan iguais para todos. Ben, en fin, eu estaba a esperar fora e chegou unha señora que era do Bierzo. Para quen non souber, iso está nos limites. O Bierzo antes facía parte da Galiza, mas coas divisións territoriais ficou fora dos dominios galegos e é considerado agora que non faz parte da Galiza. Porén, aínda há persoas que falen galego nese lugar, aínda que ese galego xa podemos imaginar como pode ser. Se está tan malo de aquí, imaginemos o que fica mesmo na fronteira. Pois, pior. E ela falaba, tiña medo tamén do exame, quería probar, e bon, facíame preguntas, alguma cousa e tal, estivemos a falar. Depois xuntouse outro que estaba lá, un señor, dicendo que xa tiña ido varias veces para facer o exame, que os examinadores eran así moito estritos, e que xa tiña reprobado varias veces, e dicía que por algún erro de dicer océano en vez de oceano e cousas do xénero, pois que estaba a reprobar porque era todo moito difícil e que só aprobaba 30% do alumnado que se apresentaba. Eu non o sei, na verdade non o sei se isto é completamente certo ou non, mas falando depois con a profesora que me comentou que xa ten avaliado o Selga, ela falou que costumaba ser bastante indulxente, sobre todo con persoas que vían que eran galegofalantes e que tiñan unha boa fonética, que máis ou menos eran capaces de se expresar, mas que o problema surxía pois, en casos en que as persoas non sabían nen sequer redixir un texto. E tendo en conta que a proba, que me parece ridículo e absurdo, que teña tarefas de 400 palabras, dúas tarefas de 400 palabras. Iso é unha barbaridade. Para mí non fai sentido. Até o exame de escola de idiomas, de C2,
ten 200 e tal. É imposible, é inacreditável que un exame sexa tan... que teña tarefas tan extensas. En fin, a cuestión é que, falando con ela, comentaba que normalmente iso non era tan difícil a prova, mas que sí era bastante longo. E, bon, en fin, sabemos como funciona isto. Quanto máis longa é unha tarefa, máis posibilidades tens de cometer erros e, por tanto, quantos máis erros tiveres, peor vai ser e máis posibilidades tens de reprobar. Entón, sendo tarefas enormes desa cuantía de palabras, é normal que haxa moitas posibilidades de meter o pé na poza. En fin, entón fiquei coa dúbida iso, non? Como pode ser que haxa tantas persoas a reprobar? Será que realmente todas estas persoas, ou a maioría son galegas e están a reprobar, ou non? Tamén vin que había bastantes persoas estranxeiras a facer o exame. Depois há persoas que non acabaran os estudos e, por tanto, se non conseguiran o que aquí chaman o bacharelato, que pronto, para as persoas que foron de Portugal e do Brasil non comprenderán como é o sistema educativo aquí, o educacional. Aquí está dividido nesa parte que sería o infantario, non? Educación primaria, educación secundaria, e depois da secundaria habería unha división de 2 anos, os últimos 2 anos, que sería xa con 16, 17 anos, e estes últimos 2 anos serían unha preparatoria para o acceso á universidade. Serían especializados, entón aquí estaría dividido un bacharelato científico, humanístico, artístico, o que for. Entón, iso normalmente cando as persoas acaban o bacharelato teñen unha certificación de coñecimento de galego, do CELGA, porque terían que aprobar a cadeira de galego durante eses anos. E iso demostraría que teñen o nivel suficiente para ter o CELGA. O CELGA, se non estou equivocado, debería ser, non sei se era CELGA o 3 ou o 4, agora mesmo non lembro, mas, en fin, xa terían o CELGA. O máximo é CELGA 5, mas o 5 só é para persoas que teñen feito o curso de filoloxía galega. Entón, o máximo para unha persoa que non fora especializada ou especialista en galego tería un CELGA 4 no máximo. Ben, comentado isto, que me pareceu así unha cousa interesante, sobre todo persoas que tiveren o interese de ser funcionarias, deberían tirar o CELGA. Ou, na escola de idiomas tamén poderían facer o C1 por libre, quer dizer, non terían de presentarse diariamente a aulas, poderían facer a proba e tentar tirar o C1 e se quisesen ter o C2, se non estou equivocado, aí sí terían de ir a aulas para conseguir o máximo nivel que se pode ter sen ser CELGA, sería o C2, porque a escola de idiomas está dividida en A1 a 2, que serían os básicos, B1, B2, que sería a nivel medio, e C1, C2, que xa sería avanzado. Entón, C2 é o máximo dentro desa escala de coñecimentos. En fin, máis ou menos, tendo isto xa delimitado e explicado, quería deixar unha anotación novamente, porque acabo de ler aquí o artigo de diplomatic.org.br do Víctor, e eu comprendo e entendo como funcionan as sinerxías, máis ou menos, non? Deste mundo, en fin, en que todos escrevemos
tendo unhas ideas en mente guiados por certos ideais ou ideas, en fin. O que estou a ver aquí é engraçado, porque, quer dizer, o libro do Fernando Venancio volta a ser o albo de atención do Víctor, que continúa publicitando esta obra. Xa teño feito un vídeo máis extenso comentando ou facendo como unha resposta a un comentario do Víctor. Entón non vou entrar nesa dinámica e falar de novo sobre todo este asunto. En que sería benéfico este libro, o libro do Fernando Venancio, insisto? É benéfico no sentido en que desfaz esta idea de que o portugués nace directamente do latín, un invento de nacionalistas portugueses. E iso é positivo para todos, porque há un recoñecimento de que partimos dunha lingua que é a lingua galega, que é o que se falaba no norte de Portugal, para alén da Galiza, non é? É a lingua que evolúe do latín, o romance. Mas temos, do outro lado, outras partes que son totalmente interesadas ou intereseiras. Quer dizer, aquí no texto aparecen por varias veces algúns comentarios, porque obviamente o Venancio está completamente polarizado na súa escrita, e a ataques até persoas especificamente no seu libro, do cual non fala o Víctor, porque supoño que tamén non interesa. Mas tamén aparecen ataques a certo reintegracionismo, porque aquí ele está a falar, por exemplo, neste parágrafo, os que defenden esta proposta, a proposta de que os galegos escrevamos como en Portugal. Isto non interesa ao Fernando Venancio, porque ele acredita en algún tipo de pureza lingüística, o cual é bastante nacionalista tamén, e por iso tamén fala de brasileiro e non de portugués do Brasil. Fala de que en Portugal é o portugués, no Brasil é o brasileiro e na Galiza é o galego. Tamén disto non se fala aquí, non há ninguna mención a que o Fernando tamén acredita que o brasileiro é unha nova lingua e unha lingua diferente do portugués. Non vi unha referencia aquí neste texto a iso, supoño que ou non aparecía no libro directamente ou non se lembrou o Víctor de que estaba no libro. Agora xa há anos que o lín, por tanto, non lembro exactamente como se expresou ou como se significou o señor Venancio, mas en comentarios dele xa tiño lido isto diversas veces. Por tanto, fica evidente que é o seu pensamento que o brasileiro é unha lingua nova, unha lingua aparte, porque xa evoluiu do portugués do mesmo xeito en que o portugués evoluiu do galego. Entón xa temos unhas evolucións en linguas completamente diferentes que se entenden ben entre elas, por acaso. Bastante ben, diría. Mas, en fin, se non se entende mellor é por algo obvio que tamén non se comenta, porque o Venancio evidencia un descoñecimento sociolingüístico profundo. Por tanto, descoñecendo a sociolingüística e tendo nozóns moito limitadas e básicas de dúas visitas aquí, pois non dá para saber absolutamente nada. Mas pronto, non quero entrar neses detalles. Quero simplemente colocar esta cuestión de aquí. Fala de este posicionamento do autor provocou a irritación do movimento reintegracionista de Galiza que busca no portugués unha saída milagrosa para frear a diluición do seu idioma no castellano. Milagrosa, non sei, mas é que há moito tempo que o reintegracionismo pois podería ter reducido a velocidade en que se castellanizaba o galego, mas o lado contrario foi o que fixo que se castellanizase moitísimo máis rápido. Entón, sen ser un trabón ou sen ser un freio, como dirían no Brasil, a lingua avanza nun sentido, e é un sentido obvio. Isto lembrame a cuestión que aparece tamén na net de grupos extremistas da extrema direita que falan de ter direito a aprender castellano, como se non existise ese direito, e atacando algúns
programas de inmersión lingüística ou de persoas que queren facer iso, porque parece ser que unha persoa teña direito a inmersión lingüística, parece ser que lle tira o direito os que teñen inmersión lingüística en castellano ou que queren falar só castellano, porque falar só unha lingua parece ser que é máis rico do que falar varias. En fin, cousa que depois desaparece cando se fala do inglés, que aí xa o inglés é importante, o resto de linguas non. O resto son irrelevantes, o único que importa é o inglés e o castellano. É o que falan os nacionalistas españois. Entón, lembreime desta cuestión, de que atacan iso, e entón parece ser que ninguén ten direito a unha inmersión lingüística noutra lingua que non sexa o castellano, cando xa tú estás inmerso en castellano día e noite, porque non tes dereito a viver na túa lingua, porque vas a unha cidade e as cidades que só teñen todos os letreiros en castellano. Vamos á cidade da Coruña e vamos ver quantos letreiros en galego. Ou outras, quer dicer, há moita cousa por aí. Ou letreiros que están evidentemente mal, en normas inexistentes, centro urbán en vez de urbano e barbaridades deste xénero, que continúan agora, século XXI, por aí. Se isto é unha inmersión lingüística e un cuidado da lingua, con este cuidado é imposible que non desapareza. Entón, con este desleixo, con esta importancia que lle damos, é imposible que se conserve, nin que se manteña, nin que se free nada. En fin, o que quería dicer con isto, e xa acabando con ese tema de inmersión lingüística, porque os xornais están quase todos en castellano, a TV quase todos os canais están en castellano. En fin, é imposible ter unha inmersión na lingua propia, a non ser que xuntes e fales con moitas persoas que falen a lingua e tentes xuntarte con elas e aprender delas e facer iso. Sen iso non vas conseguir nunca unha inmersión lingüística e nen aprender nada, en absoluto. Nen vas conseguir recuperar o galego, non existe esa posibilidade. Mas, en fin, falando de milagres e de posicionar así con este discurso o reintegracionismo como non sei, parece quase como uns tolos en busca de milagres, porque debe ser que os reintegracionistas, como son os únicos que se importan coa lingua e coa súa conservación, pois son os malucos, o resto son os sanos, non é? Os que viven como é debido en castellano diariamente e que posiblemente tamén se expresen en castellano constantemente. Eses son os que están ben, os demais somos loucos. En fin, está aquí dicendo que ao defenderen esta proposta venanse nos medios como reintegracionistas radicais. Obviamente, os radicais son os que pensamos que todos temos direito a ter a mesma ortografía. Porque claro, como nós somos os que temos esa lingua atrasada que ficou no pasado e que non temos direito a evoluir nen a escoller como escrevela, pois entón, entenden? Estamos a entender como funciona o pensamento. Entón aí xa non pode ser. Porque aquí, claro, os reintegracionistas radicais ven o galego e o portugués como a mesma lingua, considerándose nativos tamén. Home, é que os galegos que falamos galego e que temos o galego como lingua de comunicación habitual, pois se non somos galegos e non temos o galego como lingua, non sei o que teremos. E se consideramos que galego e portugués son a mesma lingua, non consideramos que falamos algún tipo de portugués. Se é o mesmo portugués do que galego. Mas non pode ser, porque o nacionalismo e a ideoloxía aí teñen un peso importante, non? Falan portugués os portugueses só, o resto non. Aí xa os brasileiros falan brasileiro e os galegos falan galego, que xa é esa lingua que ficou aí atrás e que non pode evoluir, que só pode deixarse esmagar e desaparecer por culpa do castellano. Ese é o pensamento do Venancio e que tanto lle están a publicitar. Depois, continúa. Segundo o autor, eles xa non perceben a evolución das dúas linguas e fican presos nun pasado distante. Alén de que, nen no portugués padrón existe apenas unha norma. Brasil e Portugal diferen moito nas súas maneiras de usar a lingua. Por iso xa está a falar de que son dúas linguas diferentes. No seu día a día xa fala de brasileiro e portugués. Ao final, está cada vez máis evidente que portugués europeo e portugués brasileiro, entón, espera un segundo, ao final está cada vez máis evidente que o portugués europeo e o portugués brasileiro están há un bon tempo nun proceso irreversible de distanciamento.
Trátase dun idioma en circuito aberto para evitar a expresión do autor no título do segundo fragmento, En fin, aí xa indica ese camiño de ese proceso de xa o portugués, o brasileiro e o galego. E claro, os reintegracionistas radicais son os que queremos o mesmo para todas as variedades de lingua, partillarmos a mesma escrita. E o que debería diferir serían xa construzóns sintácticas diferenciadas, como há tamén no Brasil, en que se debería e se debe recoñecer a colocación pronominal do povo brasileiro, porque evidentemente xa asumiu e xa ten interiorizada unha construción diferente da que está a funcionar en Portugal. É obvio, non podemos obrigar os brasileiros a utilizar unha gramática que non é súa. Se a lingua é así, que lle vamos facer? Mas, aínda así, os brasileiros, aínda que moitos deles dicen máis para facendo unha oración adversativa, non vamos agora mudar ese más escrito para un máis, porque o que estamos a ver é unha forma de falar, non a forma de escrever. Unha forma, o que é diferente escrever do que falar. Eles pronuncian máis para as dúas formas, e saben que escrevendo máis é adversativo e máis é cuantificador. Non ten moito misterio. Do mesmo modo, eu podería escrever corazón con án no final e continuar pronunciando corazón. E normalmente moitos galegos, e falo con experiencia de dar aulas na escola de idiomas, entre outros lugares, cando inician o seu proceso de aprendizaxe, o que están a facer é lendo en galego a escrita portuguesa, sen ningún tipo de coñecimento. E quase todo está lido a galega perfectamente. Só há que dar un par de ideas, dúas nozóns de, pois o G e o J deben ser lidos como X, para que acaben desa forma, e pronto, é iso. En fin, é esa a questón. Entón, os únicos reintegracionistas bons son os reintegracionistas que queren unha escrita diferente, quer dizer, que son uns reintegracionistas isolacionistas, que queren unha escrita antiga do galego para continuar representando o galego actual, o cual sería mellor do que están ensinando nas escolas e o que temos agora, o que chama aquí norma oficial, o Víctor, pois sería mellor do que esa norma oficial, mas continuaría sendo unha forma de isolacionismo, non ten moito máis. E depois, por último, xa, e para finalizar este vídeo, a parte en que, por veces, aquí fala de pasar dunha norma galega, Real Academia Galega, para unha portuguesa. Entón, aí xa vemos, evidentemente, máis ideoloxía lingüística, porque esa norma da Real Academia Galega é castellana e está chamando a de galega. Esa norma asume o castellano como lingua de base. Como podo considerar que esa norma é galega? Esa norma é castellana. Entón, aí estamos novamente a diferenciar, falando de portuguesa, non é? Pasar dunha norma galega para unha portuguesa de maneira brusca non é vista como solución. Iso sería facílimo de implementar, a cuestión ortográfica. Iso é ridículo. Cualquier crianza é máis inteligente do que estes pseudo-académicos, literalmente. Entón, non sei, é evidente. Vas á escola, colocas un texto e as crianzas xa son capaces de ler iso perfectamente. Será que son burros os profesores? Pode ser, porque as crianzas non son burras, son inteligentes. Entón, finalmente é iso. Deixar esta idea de que a ideoloxía está marcando completamente o discurso das persoas e, ainda por cima diso, eles, de alguma forma, dicen que iso que non é, que eles falan dunha neutralidade absoluta, que non há nada de un pensamento ideolóxico detrás diso, non é? E que non há forma de contornar este asunto, porque os demais somos os que manipulamos, controlamos a través de ideoloxía. Eu penso que todo mundo ten unha ideoloxía, un pensamento, e unhas ideas de como as cousas deben evoluir e facerse. E, por tanto, que non enganen o persoal dicendo que isto é neutralidade. Non nego que ler este libro pode ser de certa utilidade,
en certo sentido, mas que debe ser lido como cualquier libro, con cautela, e que sempre há unha ideoloxía e unhas ideas que pretenden ficar como verdades evidentes e non é así. En fin, un grande abrazo e vémonos no próximo vídeo.